Moi bo día, son as 8:30, acabamos de nos erguer. A verdade é que planeábamos erguernos moitísimo antes, pero viñamos machagos da viaxe. Onte, en realidade, ao deixar o aeroporto, intentamos mercar un ticket para o bus, un billete, xa o pasamos mal. Co idioma vai ser moi divertido. E o único que fixemos foi baixar a cidade, vernoslas co mapa para atopar o apartamento e mercar un pouco de comida para sobrevivir a estes días. Ademais, aquí o efecto non dos horarios, pero das horas de luz é brutal, porque claro, agardábamos que houbese cambio, pero é que ás 4:30 da tarde xa é noite pecha, co cal noite tan pecha que o único que apetece é meterse na cama e a dormir. Así que nada, hoxe a ver se aproveitamos xa mellor o día, xa vos vou contando. Teño agora mesmo uns pelos de merda, totalmente, pero é o que ten, que aquí vai frío. Normalmente hai que levar o gorro este posto para non ter unha conxelación por aí. Pero bueno, en calquera caso, estou aquí agora mesmo perdido en Pez. Bueno, perdido non, porque acabo de mirar un mapa onde estou. O problema é que estaba, pois, como imaginarvos, no centro da cidade, que cae por aquí, e eu estaba agora aquí. Estaba pensando que estaba indo para ali, co cal, pois, perdidísimo. Pero a vida é maravillosa e grazas a que te perdes, pois podes atopar plazas como esta, que teñen unha edificios así monumentais guais, ainda que eso sexa por aquilo de verlo por fora. Entón, nada, temos que facer cambio de plan grazas a que hai un inútil que non sabe empregar un puto mapa. E nada, aquí andamos a ver que tal se dá o resto do día mentres intentamos volver ao apartamento. Pois nada, xa estamos aquí de volta ao piso. Xa é tarde, como xa case, bueno, aquí a noite xa vos dixen que caía moi cedísimo para o que estamos nos afeitos. E aparte do que xa vos comentei no vídeo, que son, bueno, no vídeo, do que xa vos comentei no outro clip, é que eu son un inútil, perdíme co mapa, pero bueno, grazas a iso vimos un castelo que non sabíamos prácticamente nin que existía, e que é a grandeza de perderse, de ir á aventura. Se chegamos a ir co Google Maps directos aos sitios onde queremos, pois xa non o descubriríamos. Deses grandes descubrimentos que se fan por sorpresa. O que visitamos tamén foi polo que é todo a beira do Danubio. Son os 60 pares de zapatos, que son unha escultura que fixeron para homenaxear as vítimas do Holocausto durante a Segunda Guerra Mundial, que a esas persoas levábanas ali, dicíanlles que se descalzasen e logo, pois, dabanlles un tiro polas costas e caían cara ao Danubio, e os que non caían tirábanos. Entón ese monumento simboliza iso. Deixarei algunhas fotos, porque a verdade é que é bastante estremecedor cando chegas aí, ves o monumento e te decatas do que estaba a acontecer nese sitio, no mesmo en que ti estás, pois, de visita turística. Pois o que pasou nin unha, nin dúas, nin tres, senón moitísimas veces, pois fai anos, pero non tantos anos.